Moi bo día, compañeiras e compañeiros, benvidas e benvidos a este grande encontro nacional aberto que o Bloque Nacionalista Galego celebra en Vigo, nesta cidade bulideira, complexa, non sempre entendida, pero que foi e é motor de grandes transformacións. Unha cidade que o pasado mes de febreiro protagonizou dous grandes fitos históricos. O primeiro, o de lograrmos facer do BNG a primeira forza política na maior cidade do país nas pasadas eleccións galegas, derrotando de maneira incontestável o Partido Popular. Un salto de xigante que tiña lugar apenas días despois de que se cumpriran 40 anos doutro fito. A primeira das tres folgas xerais de 1984 impulsadas polo sindicalismo nacionalista e de clase. Hai 4 décadas, esta cidade, a nosa comarca e o conxunto da Galiza puxéronse en pé para dicir non á letal reconversión naval que daquela impuña Bruxelas como condición para o ingreso do Estado español na Comunidade Económica Europea. Sabemos moi ben en Vigo o que supuxeron e supoñen para o noso país as políticas impostas dende a Unión Europea coa complicidade tan servil como entusiasta dos sucesivos gobernos españois. Políticas que só profundan na nosa dependencia colonial e que afondan en afogar a nosa capacidade de producir e nos desenvolver. Se do Porto de Vigo partiu a grande emigración galega no pasado século XX, hoxe seguen a ser moitos millares de mozas e mozos de aquí os que se ven expulsados fora da nosa terra, en Londres ou Berlín, en Barcelona, París ou Roma. Non están ali por turismo nin por lecer, senón por falla de oportunidades. Por iso é tan importante. Por iso é fundamental que o vindeiro 9 de xuño o pobo galego continuemos a ter un escano de noso no Parlamento Europeu. Un escano no que defender coa voz firme e inesgotável de Ana Miranda o noso dereito a producir, o noso dereito a ter futuro, para blindar a continuidade de sectores estratégicos para Vigo e para Galiza, como a automoción, o naval ou tamén a pesca, que representa nesta comarca máis de 32.000 postos de traballo, e para evitarmos que se sigan a postergar infraestructuras imprescindíveis como o Corredor Atlántico ou a saída sur de alta velocidade, que seguimos a reclamar de maneira firme que ten que ser realidade sí ou sí no ano 2030. Co obxectivo de lograrmos que Vigo se convirta nese grande polo de desenvolvemento da Eurorrexión Galiza norte de Portugal, para defendermos o noso futuro e o dereito irrenunciável a podermos vivir con dignidade dun traballo na nosa terra. Para iso precisamos ter voz propia en Bruxelas da man do Bloque Nacionalista Galego. Forza e adiante!